Vale, xa neste último vídeo, pois, quero facer un pouco unha representación ou, bueno, do que a mí se me ocurriu, non sei como explicar o que vou facer neste vídeo. Ben, dicir que, basicamente, eu creo que a organización do conflito, bueno, do movimento pacífico, foi bastante ben levada a cabo e dunha forma bastante enxeñosa, diría eu. É moi famoso unha canción que se converteu tamén en símbolo, que veremos un pouquiño máis tarde, pero cabe dicir que o que se fixo neste movimento, o 24 de abril ás 22h55 soou na radio emisores asociados de Lisboa a canción de Paulo Carballo e Despois do adeus. Esa foi unha primeira sinal para a cidadanía, para un pouco chamar a ese momento, a esa manifestación. Quis saber quem sou, o que faço aqui, quem me abandonou, de quem me esqueci. Perguntei por mim, quis saber de nós, mas o mar não me traz tua voz. Em silêncio, amor, em tristeza e fim, eu te sinto em flor, eu te sofro em mim, eu te lembro assim. Partir é morrer, como amar é ganhar e perder. Tu vieste em flor, eu te desfolhei, tu te deste em amor, eu nada te dei. Em teu corpo, amor, eu adormeci, morri nele e ao morrer renasci. E depois do amor, e depois de nós, o dizer adeus, o ficarmos sós, teu lugar a mais, tua ausência em mim, tua paz que perdi, minha dor que aprendi. De novo vieste em flor, te desfolhei. Depois do amor e depois de nós, o adeus, o ficarmos E bueno, estaba desinado, estaba acordado que con esa canción pois tomaríanse os primeiros postos para desencadear esa rebelión contra o réxime. Posteriormente, xa o día propio 25, produciuse o segundo sinal,
ás 12:20, momento no que na Radio Renascença, no programa Límite, soa a canción coñecida Grándola Vilamorena de Seca Afonso. Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena dentro de ti a cidade, dentro de ti a cidade, o povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. Em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade, Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. À sombra de uma azinheira que já não sabia a idade, jurei ter por companheira Grândola a tua vontade, Grândola a tua vontade, jurei ter por companheira à sombra de uma azinheira que já não sabia a idade. Ben, e con esa canción que, como dixo, se convertiu no símbolo desta revolución dos cravos, tamén recibe ese nome, como dixemos antes, polos caraveis, e, polo tanto, deu lugar, indicou que comezaba o golpe e, en definitiva, ese movimento, esa desobediencia, esa loita contra o fascismo. Vale, cabe dicir, creo que é un feito tamén bastante simbólico, que o locutor que había nese momento, cando soou Grándola, o locutor da radio, era Leite de Vasconcelos, un poeta e xornalista de Mozambique, e, polo tanto, bastante simbólico no sentido de que, sendo pois de Mozambique, un pouco, creo que quería darlle un pouco de visión a ese movimento das colonias, que, como víramos, sublevouse no seu momento, e foi unha das causas un pouco dese, bueno, de que se loitara contra o réxime. Vale, a revolución, pois, tivo enfrontamentos, por exemplo, as forzas de Viana do Castelo tomaron o aeroporto de Pedras Rubras, pero o máis significativo foi esa manifestación pacífica e o feito de que se colocaran os caraveis nas escopetas como un símbolo, bueno, pois de pacifismo e de unión, pois por unha mesma causa. E finalmente, Marcelo Caetano réndese, non lle queda outra, e aí é onde acaba o fascismo en Portugal. E con esta rendición ao final do día entrégase o poder ao xeneral Antonio de Espínola, e Marcelo Caetano pois exiliarase, marchará cara a Brasil. E bueno, ata aquí estes vídeos que, certo, puidenos haber feito ben, mellor,
pero non foi así, así que bueno, pois ao final quedou así. Espero que vos gustara e que vexamos que, en definitiva, como sociedade, cando loitamos por algo, non ten por que ser de forma violenta, pois ao final acabase conseguindo. Ademais, pois é un orgullo pois loitar contra o fascismo, contra os réximes autoritarios e opresores. En definitiva, pois, pola miña parte, nada máis. Espero que vos gustara e, repito, pois, comentar calquer cousa e suscribirvos se vos gustou, se vos gusta a canle e todo iso. Así que 25 de abril sempre. E por certo, antes de rematar, gustaríame facer unha proposta, pois era a miña idea inicial, aínda que, bueno, realmente agora dame un pouco de bochorno, por así dicilo, pois ter unha canle con 200 suscriptores, tampouco é nada, entón que veña aquí a pedilo, pois non sei que me dá, pero bueno, a ver o que vos parece. Así que os que queiran participar, se queren, pois poden enviar un correo aquí con un cacho, bueno, cantando un cacho do Grándola Vilamorena, calquera, e así montar un vídeo, ou, bueno, se quere cantar a canción inteira, pois eu iría cortando os cachos e así conformar un vídeo, pois, de toda a xente que o enviara, ca canción inteira e subila no día de hoxe. Se vos gusta a idea, podedes facelo, e agora sí, nada máis. Espero que vos gustaran estes vídeos, que aprenderades moito e, sobre todo, que vexamos que a loita cambia as cousas. Agora sí, forza 25 de abril, forza os antifascistas todos unidos a cambiar o mundo. Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais